tal? Moi boa tarde, moi benvidos a Conexión Galicia, o seu programa de actualidade, de debate, o seu faladoiro que facemos dende Madrid con xornalistas galegos residentes aquí na capital. Saudámolos cando son xa as 6:30 en punto, pola G2, xa saben, poden repetir programa esta mesma noite na canle principal da Televisión de Galicia e, por suposto, nas nosas redes sociais, porque estamos ante unha semana de vertixe. Vimos a un presidente do goberno dicindo reiteradas ocasións non me consta no Senado para tentar liberarse dunhas posibles responsabilidades penais. Vimos un auto xudicial para investigar as contas en efectivo do Partido Socialista. Vimos tamén a apertura dun xuizo ao exministro Ábalos, a Koldo García e tamén a Víctor de Aldama. Vimos a un presidente da Comunidade Valenciana dimitir e, por último, por primeira vez na historia da democracia, a un fiscal xeral do Estado sentando no banco dos acusados. Aí é nada. Vimos todo isto, pero coido que veremos moitísimo máis cos nosos convidados. Iván Gil, xornalista del periódico. Como estás? María, que tal? Pois moi ben, intentando seguir a actualidade, que isto avanza, non para, e hai que estar atentos un pouco. É verdad. Descifrala. Paula Chauza, xornalista del País, non dai tempo a repousar nada, non? Non dá. Moi boa tarde, que tal? Boa tarde, Pilar Falcón, xornalista galega tamén. Moi boa tarde. Que tal? Menos mal que é bon tempo para o marisco. Sí, vale. Non se consolo que non pode, tamén é certo. Vieito Rubido, director del debate. Boas tardes e boa noite. E boa noite. Aquí fala do marisco, entre chistorras e os centolos, ahora toca... Quedamos cos centolos, verdad? Más sanos, más sanos. Sí, é verdad. Pois comezamos, entramos xa en materia. Comezamos cun titular histórico. O fiscal xeral do Estado senta dende hai 2 días no banco dos acusados. Esta mesma tarde continúa agora a sesión coa declaración da parella de Díaz Ayuso e senta precisamente pola revelación de segredos de González Amador. Son 2 xornadas que están sendo especialmente duras para García Ortiz. Un dos fiscais declarou onte que se lle pediu con moita celeridade toda a información sobre a parella de Díaz Ayuso e esta mesma mañá a xefa de prensa de García Ortiz dicía isto. Al dictado del fiscal general. En parte no me dicto nada, ¿eh? ¿Perdón? Que en parte no me dicto nada. También soy capaz de redactar algunos párrafos. En concreto, en estos 2 emails se lo tuvo que dictar porque no los tenía, ¿no? Eso es. Bueno, enténdese que non tiña esos emails e que tivo que recibir o dictado as ordes do seu xefe, non? De feito, houve algún outro xefe de prensa que non quiso redactar esa nota por non ter coñecemento dese mail, non? Bueno, lóxicamente sí que é un xuicio sen precedentes, pero desde o meu punto de vista que temos visto estes 2 días de testemunhas, eu creo que pouco se vai diferir máis alá do que se viu na instrucción. Na instrucción, lóxicamente, chegas a xuicio porque hai certos indicios, pero eu creo que vai ser prácticamente imposible, polo que estamos escoitando estes días, de delimitar e responsabilizar dun delito de revelación de secretos. Máis alá que acontecese ou non, pero, bueno, para xulgar a alguén tense que demostrar, o fiscal xeral está defendendo en todo momento a súa inocencia, e as testemunhas que ata o momento se están manifestando van polo mismo rego. Tamén quero pôr en valor que entendo que tamén terán que declarar os vindeiros días os compañeiros xornalistas que xa no proceso de instrucción todos eles coincidiron en declarar que tiñan esa información antes de que supostamente ativese en masa a Fiscalía, co cal a min pareceme todo bastante chamativo e bastante forzado. Mais aló de todo isto, realmente estamos asistindo a un fogo cruzado entre fiscais, polo menos na xornada de onte. Sae a Fiscalía, sae este órgano damnificado despois de todo isto? Pois eu creo que non, porque o espectáculo ese de cando entra o fiscal xeral do Estado para o xuizo e aplaudíndolle, en realidade, que están dicindo esos xuíces? Moi ben fiscal ou cal é a mensaxe deso? Realmente eu creo que non. E, de feito, eu creo que a partir deste xuízo que é tan relevante, que marca tanto unha referencia que non existía, hai que plantexarse que hai algo que non é, digamos, lóxico dentro do que é o código propiamente penal, penal do xuicio, que é
como un fiscal xeral do Estado chega a estar imputado, sentarse no banquillo, que neste caso non foi nen así, todo unha posta en estea, e que eso este regulado, non este regulado, é dicir, non pode ser lóxico eso. Na mesma sala onde se fixo o xuizo, onde se está celebrando, é a mesma sala que levan os pequenos e a xente que quere coñecer como funciona a xudicatura. E aí se lle explica quen é o xuiz, quen é o fiscal, cal é a función da defensa, cal é o Ministerio Fiscal e demais. Claro, se colle un exemplo destes días, que se lles explica? É moi complicado. Falaba Pilar precisamente deses beneficios que ten García Ortiz por seguir no seu cargo. Por exemplo, entra pola porta de autoridades, vai con toga, senta todo agora no estrado, pero non así o día que declare, que entón o día que declare sí que xa o veremos no banco dos acusados. Paula. Efectivamente, por todo iso eu creo que sí, e pola excepcionalidade creo que sí sae dañada a Fiscalía, a institución que representa. Eu sei que el defende a súa inocencia, é certo que di que, que sentaría un perigoso precedente para os seus sucesores, el dimite estando plenamente seguro de que non cometeu ningún delito, pero a Fiscalía claro que está a ser dañada. E temos a toda Europa mirando o que acontece neste xuizo. Por iso tamén non só a carreira de García Ortiz está, digamos, a ser xulgada, está a ser xulgado tamén a credibilidade do Tribunal Supremo, porque tivemos unha instrucción na que Ángel Hurtado desbotou as testificais, por exemplo, dos xornalistas que declararon que tiveron acceso ao mail antes que a Fiscalía, de feito, que a nota de prensa, etc. E realmente non hai unha proba concluinte que o sinale. Sobre todo está baseado o xuizo nesa coincidencia temporal entre a publicación nos medios cando a Fiscalía recibiu o mail, pero corre un grave risco o Tribunal Supremo de ver tumbada a súa sentencia polo Tribunal de Dereitos Humanos se non hai probas novas que se acheguen estes días, e como di Iván, ata o de agora non vimos nada iso. Pola de agora hai indicios, niso se basea todo isto aínda, non? Bueno, no eido penal condenase con indicios. É dicir, hai moitos asasinos que non con os indicios son condenados. O que acaba de decir a compañeira Paula do caso de Hurtado é que os instructores teñen esa facultade de esbotar determinadas porque non os consideran creíbles. O que fixo Hurtado é que non creou os xornalistas, os nosos compañeiros, porque ele ten tamén unha visión moito máis global que a que temos nós, que estamos usando fragmentos que el ten unha visión moito máis global do caso. Eu quería subliñar simplemente que o que onte escoitamos foi que o fiscal Salto recoñeceu que non sabía de que ese caso é que non entendeu a urxencia e non sabía que quen era esa persoa, non? Que era un caso menor e que, sin embargo, lle dixeron, iso dixo onte, dixeronlle, non, é que a parella da presidenta da Comunidade de Madrid. Entonces, dixo, frenaronlle o acordo, porque xa había un acordo, que como ela hai facilmente neste momento 100.000 persoas. Moitos que nos están vendo agora saben que os desencontros en Facenda entre un contribuinte, un empresario e Facenda son moi frecuentes, tan frecuentes como que hai os tribunales económicos administrativos en todas as provincias e teñen que precisamente poñerse de acordo. En este caso, ademais, estaba a Fiscalía en marcha. Eso por unha parte. Por outra parte, a señora Lastra, tamén fiscal, rexeitoulle e díxolle a García Ortiz: lo filtrasteis vosotros. É dicir, estamos falando de... Que a primeira xornada foi demoledora. Estamos falando, e despois, finalmente, eu creo que é moi importante non esquecer que quen toma a iniciativa deste pleito, é o Colexio de Abogados de Madrid, que representa 50.000 abogados, é o colexio máis grande de profesionais de toda Europa e que é moi semellante ao que o mesmo colexio de abogados, ademais de tres abogados máis, que eran Peláez, Mourullo e Choclán, fixaron contra Garzón. E é exactamente o mesmo caso, o mesmo delito, que é arrasar co dereito que ten unha persoa. Esa persoa dá esa coincidencia, que é a parella da presidenta da Comunidade de Madrid, pero cando estaban en marcha naide sabía que era a parella de Díaz Ayuso. Entonces, arrasar con ese dereito, que é o que fai a García Ortiz,
pois evidentemente é o que probablemente o leva a inhabilitación. Xa que o tribunal, oye, está coa amnistía, o TJUE, bueno, mira que non ten o TJUE por diante cousas para matizar e incluso votar para atrás. De feito, antes de entrar no programa estaba escoitando precisamente a parella de Díaz Ayuso que lle dicía, mirando a cara a García Ortiz, dicíalle, vostede matoume públicamente con todo isto, non? Entendo que... Sí, pois tivo... Que o seu dereito á honra, non? O honor. Exactamente, eu creo que il fai énfasis neso porque, home, o dano á súa imaxe é un valor engadido, non? De cara a este xuicio, pero que antes de que il comparecese, compareceu o señor Miguel Ángel Rodríguez, o jefe de gabinete de Ayuso, eu creo que lle podería facer o mesmo reproche. Quero dicir, cal foi a filtración, o sea, esta suposta filtración ou nota de prensa a raíz de que ven? Bueno, pois que previamente o señor Miguel Ángel Rodríguez firma unha parte dun presunto ou dunha petición de acordo na que conseguiu colar, facer ver que era Fiscalía quen chegaba a un acordo con este señor. Que pasa? Que seguramente Miguel Ángel Rodríguez chegoulle a oídos que había alguén que estaba investigando este caso, pois porque era unha empresa que contrataba ca Administración Pública ca Comunidade de Madrid, relacións con Quirón, Sanidade, etc. E o que intentou facer unha bomba de deflagración, non, para intentar tapar todo, pero quero decir, a problemática raíz vende aí, pois do señor Miguel Ángel Rodríguez que fixo a primeira filtración, que logo a posterior a Fiscalía intentase, con motivo tanto eco, intentase tamén defender a súa honorabilidade con esa nota de prensa que estaría mellor ou pior, pois non o sei. Pero quero decir que a imaxe o dano original primisenio, pois, en calquera caso, pois entón vende o propio jefe de gabinete de Ayuso. Pilar, creo que querías engadir. Fora de suposicións, aquí hai unha realidade que os subordinados do fiscal xeral do Estado están desmentindo o que el di. Algo que vai a decir. O sea, os indicios, o que comentábamos antes, é dicir, xúzgase precisamente no penal por indicios. Unha subordinada, sí, de momento, non? Bueno, dous, Salto e a fiscal de Madrid. E tamén chama a atención, por exemplo, Mar Edo, a xefa de prensa do fiscal xeral do Estado, que desde logo non é sospeitosa de ter unha mala relación con el, dixo a verdade. Dixo, fixen a nota coas palabras literais que el me dixo. Entón, tamén quixo quitar de enriba calquera tipo de culpa, non? Ou de sospeita sobre ela. Hai uns criterios profesionais dos propios xornalistas que levan ao gabinete que lle din, non ten sentido unha nota de prensa para algo que xa está nos medios, como é criterio profesional e xornalístico, non? É evidente, os indicios están... Unha matización, unha aclaración, non? Quero dicir, se tú acusas a Fiscalía, home, eu tamén entendo que a imaxe da Fiscalía sería moi mal parada, non? E que se tiña que defender de alguna maneira. Non sei se eses eran os cauces ou os modos, non? Pero, bueno, previamente deslegitímase a Fiscalía, non? Que por un interés político se está pechando a un acordo, que por outra parte, home, as cantidades de que todo o mundo chega a acordos con Hacienda, home, non sei, 300.000 euros, tres delitos... Bueno, dicir, que é unha cantidade, sendo moi salientable para nós, porque o é, para min 300.000 euros é moito, eu podo dicir que Facenda ten casos destos moito maiores. É dicir, as cantidades nas que se move a inspección de Facenda chegando a pactos moitas veces superan os millóns de euros. Claro, pero a reiteración aí é moi importante. Quero dicir, tú podes chegar a un acordo, unha complementaria, etc. Pero cando é un delito reiterado... O dato máis salientable que eu tamén creo que vai ter relevancia no xuicio é que xa había un acordo. Sí, iso dinamita todo. Decídese frenalo a raíz de que se descubre de que é a parella de Díaz Ayuso. É dicir, é que aquí o que cheira mal é que finalmente se vai porque é a parella dunha política. Non porque sea un empresario que teña un problema con Facenda, porque un empresario con problemas con Facenda, insisto, hai decenas de miles. É non unha política calquera, é dicir, aquí temos que ver clarísimo que é unha liorta
entre Sánchez e Ayuso, clarísimo. Imos continuar, porque mentres estaba a acontecer este xuizo, mentres comezábamos tamén a coñecer ese informe da UCO de Ángel Víctor Torres, ocorreu onte pola tarde, únicamente parcialmente, chegamos á páxina 88 e dixemos xa non hai máis. Hoxe, coñecémolo prácticamente ao completo, se non nos deu tempo a lelo, o ministro Ángel Víctor Torres si lle deu e dixo isto. Deberían disculparse. Creo que hay cuestiones que sobrepasan las líneas de la política. Yo hoy me alegro especialmente por mi familia, porque creo que ningún representante público, por mucho que haya diferencias, tiene que soportar mentiras asentadas durante tiempo contra su honorabilidad. Había quen agardaba que pedira disculpas, pero non. Di que lle hai que pedir perdón a él, Paula. Bueno, a realidade é que no informe non hai feitos delictivos descritos. Hai un contacto do señor Aldama co entón presidente canario. El non contesta esa mensaxe, pero é certo que que ese contacto dá a entender que se viran o día antes. A tarde anterior, sí. Hai un intercambio de mensaxes con Koldo García, co exasesor de Ábalos, falando de pagar dunha vez unha factura que non estaba paga. 5 meses despois creo que se arranxou o asunto, así que o ministro, agora ministro, non se deu demasiada presa en arranxar o asunto, non sei se tivo aí algún tipo de influencia VIP, porque 5 meses son moito tempo. É dicir, deso non se pode, o PP acusaba a Ángel Víctor Torres de pisos en Atocha, de temas relacionados coas mulleres, de cobro de mordidas, iso non aparece no informe da UCO. Eu non sei se o PP ou alguén ten que pedir desculpas, pero é certo que houve unhas expectativas sobre o que podía ter ese informe, digamos que sinalando a Ángel Víctor Torres, que eu creo que non se viron cumplidas. O que ben é certo é que Ángel Víctor Torres sostivo en sede parlamentaria, concretamente no Senado, na Cámara Alta, sostivo que prácticamente non coñecía a Aldama e que a súa relación con Koldo García era residual. Iso é mentira, Bieito. Totalmente. Vamos a ver, o feito de que a UCO fixera o informe xa se suliña en pornos no camiño de que a Garda Civil e o xuiz instructor teñen sospeitas sobre a actividade de Víctor Torres ca trama do Peulló, non? É dicir, aí está, xa veremos cando... Pero o feito de que el dixera que non coñecía a Aldama en sede parlamentaria, e despois resulta que sí que o coñecía, e despois, efectivamente, hai unha venta de unhas mascarillas con sobrecoste e inútiles, tanto a Baleares como a Canarias. En Baleares, finalmente, tuvo que pagalas o goberno que entrou máis tarde, e, sin embargo, en Canarias xa se encargou el. Aí, as grabacións o que hai é unha connivencia e unha colaboración para facer o pago das famosas mascarillas que estaban con sobrecoste e que non eran aptas, ademais, non? Non sei se iso é un delito ou non, pero, dende logo, un ministro en calquer outro país houbera dimitido. O comportamento de Ángel Víctor xa non vou ao tema sexual, que non hai nada... ou a UCO non atopou nada ou non lle pareceu relevante. Claro, posiblemente non se teña por que incluir neste informe, non? Tito Berni por aí todavía, moi amigo de Ángel Víctor Torres, en fin, eso, pero que ten unha connivencia ca trama de Koldo, Ábalos e Aldama está claro. Eso é o que se deriva do informe. Ora xa ten que ser o xuiz o que diga se hai delito ou non hai delito. É dicir, se te comprometes a pagar, falaba Paula de que en 5 meses, tal e como está agora mesmo os plazos de pago da administración, é moi rápido. É que, desgraciadamente... Pero os contactos se teñen, digo, 5 meses dende que eles o reclaman, que entendo que xa levaban un tempo agardando, non? O pago. Non sei. Ese dato non o teño, pero que sí é certo é que está claro que ele se compromete a pagar, e incluso hai expresións como esta noite vou dormir tranquilo porque por fin vos pago. Abre o viño, estas cousas. Estamos acostumando a unha linguaxe absolutamente terrorífica, Iván. Sí, a ver, eu vai por diante que me parece un pouco exagerada a escenificación do ministro con esta rolda de prensa celebrando, non? Sí. Mostrando tanta
tanta satisfacción porque se ven, é certo que ten razón, que a propia UCO non sinala nada delictivo, e tamén é certo que o propio xuiz pechou a instrucción despois de ter acceso a este informe e non incluiu investigar o ministro, senón acotalos simplemente a Coldo e Ábalos. O que sí é evidente é que se revela certo trato de favor. Quero dicir, non sei se é moi habitual que un presidente autonómico estea tan encima dun cobro dunha factura por moitos meses que leve de retraso. Co cal, isto non quita de que, lóxicamente, non tiña que ser consciente de que esa empresa era corrupta ou tivese algún vínculo que por detrás que lle pagase comisións o señor asesor do ministro que era que no presionaba, pero, lóxicamente, en política hai xerarquías, como en todas as empresas. Entón, bueno, pois, aparte, el, ademais de presidente autonómico, tamén era secretario xeral do partido en Canarias, bueno, pois, o seu xefe directo no partido era o secretario de organización, que a postre era o ministro de Transportes tamén. Por engadir simplemente tamén contextualizar naquel momento que era unha época que eu creo que a prioridade eran as compras de material sanitario e levantáronse os controis. Había moitos menos controis. Eu creo que eso foi moi perigoso. De que non eran eles os empresarios especializados en... Porque están tamén falando de dar un pelotazo como 90% das mascarillas que viñan vieito focal, por eso... Era unha pequena reflexión que quería facer xeral. É que non se trata de que sexan do PSOE nin do PP. É dicir, fagan quen o faga. Teñemos que exixir a nosa clase política un comportamento e un compromiso por eso digo que hai responsabilidades políticas. Eu aquí non creo que haya que poñer a camiseta do Madrid e do Barça ou do Deportivo e do Celta. Non é unha cuestión de partidismos, é unha cuestión de ter unha visión global de comportamento da sociedade un nivel de exixencia moito maior. Por eso intento ser equilibrado, quero decir... Eu coido que poño o listón bastante alto, quero decir que non hai ningún delito políticamente, que sí creo que hai trato de favor a unha empresa determinada polas presións que fosen, porque eu non creo que todas as facturas que tivese a Comunidade Autónoma nese momento o señor presidente colla unha por unha e se encargue personalmente de facerlles o pago. Dito isto, tamén o quero equilibrar co contexto daquel momento no que se levantaron os controis e podían pasar este tipo de cousas. O que polo de agora queda claro e diáfano é que mentiu na sede parlamentaria. De feito, o Partido Popular esta mesma tarde, Miguel Tellado, dixo que non desbotan a posibilidade de leválo ante a xustiza. E que ademais non temos que esquecer unha cousa. Hai uns audios onde claramente o que nos vai indicando é que este home primeiro diríxese a Coldo que ten relación con Ábalos, que a su vez a quen quere chegar é o presidente. Cuidado, isto non o digo eu. Aí están os audios que claramente o dice que o objetivo era chegar a Sánchez. Todo este conglomerado e todo este círculo vaise pechando. Aquí vaise indicando claramente cal é a trama tan preparadísima que nos leva, neste caso, o tema das mascarillas, pero despois está todo o tema inmobiliario, todo o tema das construccións, etcétera, etcétera. É unha trama que, hai que limpiar exixir que a política sea limpa e os que a exercen fagan uso desa limpieza. Evidentemente, os audios son moi significativos. Chego a Ábalos, chego a Coldo para que me leve a Ábalos e que Ábalos interceda co presidente Sánchez. Paula. Eu creo, sen entrar en contradición co que defendedes, que estou completamente de acordo, que chegaron este tipo de audios a amosar pois un nivel de bajeza, non? Nas conversas privadas, mal gusto, efectivamente. Tamén se lle debería exixir este tipo de comportamentos efectivamente a persoas como o xefe de gabinete da señora Ayuso, que recoñeceu en sede xudicial que difundiu un bulo para inculpar o fiscal xeral do Estado. Entón, simplemente a reflexión, porque me parece que ao final a vara de medir non está sendo a mesma para todos, a pesar do que se... Dilo por Mazón e Sánchez. Perdón? Dilo por Mazón e Sánchez. Eu estou dicindo por mar.
De Mazón. Que eu estou de acordo que hai o doble vara de medir, pero por eso non me gusta que se aplique. É dicir, eu creo que temos que ter unha exixencia para todos. Con todos. Sí, totalmente de acordo. Sin embargo, é curioso, porque eu teño datos obxectivos de que non é así, de que a dereita, polas razóns que sexa, non no caso de Miguel Ángel Rodríguez, estou falando globalmente, a dereita ten unha debilidade mediática, cando sempre se di o Partido Popular comunica mal, o Partido Popular tivo unha estrategia ao longo dos anos desastrosa no que foi a estrategia de medios de comunicación, foi o que favoreceu a fusión da Sexta con A3 Media, foi o que rescatou con Soraya ao frente de a Prisa cando tiña 7.000 millóns de débeda, foi o que lle deu a Planeta todo o conglomerado da A3 Media, e claro, o PP atopase agora que non ten xa non digo nada, o asalto á Radio Televisión Española o mismo 30 de outubro do ano 2024, cando se suspenderon as actividades parlamentarias, pero non o asalto á Televisión Española. O día anterior deronlle 16 horas contra Mazón. Efectivamente, eu estou de acordo, hai unha doble vara de medir. Non é igual o seguimento mediático e o acoso a un lado que a outro. E cantas horas se lle deron a Santos Cerdán, a Begoña Gómez, a Coldo García, Bueno, Santos Cerdán está en prisión. Sí, moi ben, moi ben. No? Sí, e a esposa do presidente está en prisión. No. Ábalos está en prisión. Eu non digo que non, pero o que eu digo é que non me parece, bueno, non comparto a reflexión de que a dereita teña unha debilidade mediática, non a comparto, pero a respeto, pero creo que as mesmas horas que se lle están a dedicar a Mazón, bueno, despois de 229 mortos, de que se teña comprobado Logo que non falaremos de funcionaba. Mazón, logo falaremos de Mazón. Tes razón. Creo que se lle dedican os mesmos tempos ou máis a casos da esquerda. Podemos falar tamén de Podemos, podemos falar de Podemos. Nós tivemos oportunidades de facer medicións, non todos os días, ni moito menos, no debate, no xornal Debate, e atopámonos con que dedicabanlle, por exemplo, en determinados programas da televisión pública, a televisión como esta que pagamos entre todos, dedicabanlle 2 horas a Mazón e 20 minutos ao fiscal. E a mí pareceme que o fiscal é unha das noticias máis negras da democracia recente. Falando de tempos, o día que chegábamos ao Tribunal Supremo, onte pola mañá, para comezo do xuízo do fiscal xeral do Estado, pois recibimos un auto do xuíz do Supremo abre xuízo oral contra o exministro Ábalos, Coldo García e Víctor de Aldama por ata 4 delitos: suborno, pertenza á organización criminal, non me quero esquecer, tráfico de influencias e malversación de caudais públicos, e únicamente, Iván, polo caso das máscaras. Isto pode ser a punta do iceberg. Exactamente, sí, ao principio polo que se comezou a investigar todo, e dende o meu punto de vista, o que máis rabia produce, non? Xa como cidadán, xa non como xornalista, non? Que neses momentos de pandemia, bueno, pois houbese algúns que estuvesen centrados en meter a mau no cazo, non? E aproveitándose desta situación que falábamos antes, non? Bueno, pois había unha falta tremenda de material sanitario e intentábase buscar da maneira que fose. Lóxicamente aí apareceron moitos personaxes, entre algúns deles familiares tamén de políticos, que foron comisionistas e conseguiron pôr en contacto empresas en China con administracións públicas, todo legal, políticamente eu creo que é reprobable. Pero eu creo que é o que máis doe, non? Alégrame que avance o xuizo neste sentido. Xa a derivada política, volvo a repetir un pouco, non? Que está acotado a estas 3 personas, e quedan fora, Ángel Víctor, xa non só o ministro de Canarias, senón a actual presidenta do Congreso, que tamén era presidenta de Baleares. É certo que, correron ríos de tinta, foron chamados a comisións de investigación, etcétera, etcétera, e volvemos outra vez á orixe,
despois de 1 ano e medio, casi 2, intentando estender a sombra de sospeitas por un número elevado de políticos, e volvemos outra vez a orixe. Co cal, eu creo que tamén algunha lección desto deberíamos sacar todos. Vanse ratificando as declaracións claramente de Aldama, que é outra das valoracións que temos que facer todos, e supoño que neso coincidimos, non? Todo o que foi dicindo vaise confirmando e con feitos e con... Creo que non coinciden contigo, Pilar. Aldama Pilar incriminou o señor Torres, Aldama incriminou a señora Armengol... E gracias a moitas das declaracións, UCO ven a decir, a ver, que se ratifica o que el vai dicindo. Esa é a conclusión. Home, el dixo que pagou comisións o señor Ángel Vítor, Bueno, que claro, pagou comisións a preséntase señora efectivamente como Armengol. afectado. Pero, oye, unha declaración que se vai tirando de todo isto. Ratificado, eu creo que non sei se vos chama queda. atención o deprisa que vai todo, non? É dicir, está indo como moi apurado todo. E unhas cousas se solapan a outras, un xuizo a outro, e casi o cidadán, que lle dis? Non hai tempo nin a valoralo. E nós mesmos, como profesionais, casi non che dá tempo de un pensamento en profundidade aisladamente de cada cousa. Pois falando de tempos, creo que teremos o xuizo antes de que remate o ano, non? Sí, probablemente, efectivamente. Sí, eu coido o mesmo que a cidadanía está abrumada, que non distinguen unhas causas das outras, ademais, como teñen algunha relación, neste caso, por exemplo, esa separación da investigación que fixe o puente entre o tema que ten que ver cos contratos da pandemia sanitarios e o tema que ten que ver coas mordidas en obras públicas, que no que está implicado Cerdán, e iso aínda non rematou, digamos, esa primeira fase. Bueno, eu penso que efectivamente o auto é un espaldarazo a Aldama e as súas testemunhas. Polo demais, creo que non hai moita sorpresa, non? O sea, a única sorpresa para min é que a estas alturas o señor Ábalos sega a ser deputado, sega a poñer en xaque todas as votacións no Congreso, pareceme unha auténtica vergoña. Dieito. No, vamos, eu estou de acordo máis ou menos con todo o que dixechedes vosotros. É unha reflexión que sí, que fixechedes todos, que chega un momento que hai tanta información que non damos... É unha técnica que encher o campo de fútbol de auga, embarralo e xa non podes mover o balón. Pero iso que é unha metáfora, pois algo diso hai. É dicir, estamos nun momento en que xa non sabemos quen é quen nas distintos casos de corrupción, non? Pero por todas partes, non hai... Eu non sei se o xuicio será este ano, me parece novembro e dicembro, e non está suliñada a data. Daballe agora 10 días ás partes para presentar os escritos, podemos estar aí, Eu creo que irá para xaneiro. Sí? Sí, eu creo que irá... Case mellor, Sí, irá para xaneiro. A mí pareceme que estamos empezando o novembro, non creo que suliñen a vista para o mes de decembro. E non vos parece que en algún momento Cerdán estará farto de estar na cárcel? Bueno, claro, pide cada semana empezará a cantar a pero iso, bueno, sí, eso no caso Bárcenas ocurriu iso. Bárcenas estaba acabou falando, non? Pero eu non creo que... Eu creo que Cerdán ten máis... Ainda que ele solicite poñerse en libertad, que é normal, é natural, é lexítimo pola súa banda, a mí pareceme que ele é máis forte que Ábalos. Ábalos, aí onde o vedes, é un home con moitas flaquezas. É flaco, aí está quedando, definitivamente, de feito. Sí, máis franciscano era pola vida que levaba, non? Sí, é verdad. No, pero a vida que levaba iba moito máis alada que o mío se coñece públicamente, e que curiosamente a Fiscalía o sabe, coñece moi ben o perfil humano de a Fiscalía Anticorrupción. Pois imos continuar, porque a pasada semana, a finais da pasada semana, pasamos 5 horas con Sánchez no Senado. El chegou, a sesión foi absolutamente bronca, tensa, cargadas de chamadas á orde, de faltas de respeto, pois de todo o que non se debería agardar da Cámara. El chegou ben, chegou así. La verdad es que es un placer para mí estar en el Senado. Quiero recordar que desde que tengo el honor de ser presidente del Gobierno, desde hace 7 años, he sido el presidente del Gobierno que más ha comparecido ante las Cortes Generales. Pero, bueno, o prazer durou pouco, máis ben 2-3 minutos, escoiten.
Bueno, yo creo que esto es un circo más que una comisión. Bueno, esa es su opinión. Si ese es el respeto que usted le tiene a una institución... A Cámara Alta, un circo, non o dixo unha vez, nin dúas, nin tres, foron varias as veces que tildou de circo a comisión e o presidente chamouno imparcial, parcial, non? Como foi todo isto, Iván? Sí, que coincidimos ali na sala, ademais. Exactamente, sí, durante 5 horas, ¿no? Pero eu creo que eu quedaríame con esta reflexión e iríame xa ao final da súa intervención, cando fai a acotación final, na que xa non chama de circo a comisión, senón a propia Cámara Alta, o propio Senado. Eu creo que quedaríame con eso porque creo que as 5 horas de interrogatorio non nos sacaron de ningunha dúbida. Eu si coido que o tono, a cidadanía, eu creo que estábamos falando un pouco de eso, eu creo que se ve un pouco esta antipolítica rampante, eu creo que se ve un pouco apartada. Pero quedaríame con esa reflexión final na que fai un alegato case contra o Senado ou contra a súa politización. Eu creo que tamén un pouco perigoso, pero que tamén denota un pouco a situación na que estamos, non? Unha Cámara alta con maioría de Partido Popular, unha Cámara baixa con outra maioría diferente, dun goberno en minoría, pero con acordos de investidura, e denota tamén este choque institucional que levamos vivindo toda a legislatura. Eu creo que se reparten un pouco as responsabilidades por igual. Quen utiliza o Senado para facer certa política de partido e viceversa, tamén que non menosprecia, porque sexa o contexto que sexa, eu creo que non se debe despreciar para nada o Senado, máis que nada Cámara de representación territorial, pero eu como conclusión que quedou aí moi contra o final e lóxicamente os titulares teñen que ser outros, pero a mí si me chamou moita atención de como se visibilizou e se viu esa ruptura de pontes. Ata 25 non me consta, pronunciou o presidente do goberno en 5 horas, fixo, pois entendemos, para eludir unha posible responsabilidade penal, non, Pilar? Eu teño perto da casa, volvendo á comparecencia... Contéstame a isto. Déixame dicilo outro, porque despois... Pero rapidamente, que se non perdemos o fío. Teño perto da casa un local sede do circo. Entón, pareceme unha falta de respeto a frase que dixo precisamente. Isto parece un circo, cando o circo é algo moi serio, onde hai unhas disciplinas e unha xente, unhos profesionales moi valorados e con un prestixio grande, o sea que utilizar a palabra circo e máis na Cámara Alta pareceme fora de lugar, non estuvo á altura en absoluto e non creo que ni siquiera que saíra ben. Entón, a túa pregunta era... Bueno, a miña pregunta vai precisamente por aí. Por que empregou 25 veces o presidente do goberno a palabra non me consta? Tiña medo a dicir algo? Bueno, eu creo que hai cousas evidentes, non? Un amigo dicime sempre, o máis importante é aquilo que non se di. E, efectivamente, ante os silencios está o importante. Cando este señor non contesta é porque detrás haberá o que é a forza de todo, non? É dicir, como vai a admitir a realidade que toda a que lle rodea? Pois xa sabe que non o ten que facer. Hai a norma clara de desmentir todo aquilo que sone que o indica a él, cando todo o vai indicando a él. Tiña a obriga de dicir a verdade, por eso igual empregou tantas veces esas palabras, non? Efectivamente, eu creo que tivo moitísimo cuidado de non ser acusado polo PP por falsa testemunha. Entón, para min ese foi o maior logro de Sánchez. Que non houbera ningún sitio polo que o PP o puidera agarrar, digamos. Ese é o tema dos lentes, que saímos, é certo que saímos un pouco de circo, si que foi todo iso, porque o primeiro acto circense foi o de poñer unhas gafas, con todo o respeto circo, de verdade. Como cando lle tivemos que pedir perdón aos fontaneiros. Efectivamente, claro, que se sentían, sí, efectivamente. Non, pero bueno, a marxe diso, eu creo que eso foi un tema brillante dos seus asesores, porque todo o mundo estaba a falar deso.
os socialistas conseguiron encher as redes de memes comparando a Sánchez con Superman, en fin, bueno, que unha cousa supostamente seria acabara así, a min non me parece, claro, non me parece de celebrar. Dito isto, eu creo que a comparecencia non cumpriu ningún dos obxectivos que quería o PP, nin conseguíronse novos datos sobre a suposta financiación ilegal do PSOE, nin conseguiron un titular que deixara mal o presidente do goberno máis alado de non me consta, que é certo que non o deixa especialmente ben, nin con iso, nin coa comparecencia conseguiron tapar pois o que pasara o día antes no funeral de Estado polas vítimas da Dana. Entón, eu creo que foi un tempo perdido, unha escenificación máis do que se ten convertido en moitos dos casos este tipo de comisións no Congreso e no Senado, e creo que quedou claro que o de menos era o que dixera Sánchez, porque en moitas das ocasións non se lle deixaba nin falar. Entón, ás veces parece que os senadores estaban aí para facer a súa introdución, a súa frase e logo poder colgar o corte nas redes sociais. Bieito, cal é a túa opinión sobre a comparecencia? Eu penso que sempre se dixo que as comisións parlamentarias sirven de pouco, dende logo as de investigación investigan pouco, e que o que se trata máis que nada é de poñer nun aprieto ao persoeiro que se invita, sexa este quen sexa. Eu lembro no Reino Unido a de Murdoch, cando News of the World, ali sentan os empresarios da comunicación, incluso os sentan non só no Parlamento, sino ante o xuiz, non sirven para nada, non? Pero eu quería dicir que a min, bueno, o dos lentes, ten razón Paula, unha anécdota, pero é curioso porque ao final leu sin lentes. Sí, lembrause delas ao comezo e ao final. Hai unha especulación aí, se sabedes que agora hai unhas lentes intelixentes, que os pos, entonces gravas a intervención de alguén, non? E mandas, en fin, aí hai toda unha especulación, pero, bueno, a mí me parece unha anécdota. Eu o que sí quería dicir é que eu vexo que Pedro Sánchez vai cada vez cando falamos da crispación que vive a política española, e que probablemente estemos contribuindo todos de alguma maneira, pero a min pareceme que arranca, é que é un home que non gañou as eleccións, e que fixo pactos contra a natura, incluso con uns herdeiros dun grupo terrorista, non? Cousa que nunca era pensada, e que o apoia un partido que ten 390.000 votos, que é Junts. É que estamos nun país de 48 millóns de habitantes e tennos secuestrados un partido de 390.000 votos. Pero, ademais, non logrou aprobar un solo orzamento nesta legislatura. Non aprobou do 24, non aprobou do 25, estamos en novembro e nada apunta que vai a aprobar o do 26. Iso non é democracia, non? É dicir, pode usted prorrogar un ano, pero se non ten o apoio parlamentario, que non o ten, pois sexa usted honesto e convoque eleccións. E xa será a sociedade. Agora, curiosamente, está ya pedindo a esquerda ao PP en Valencia. Moi ben, que as convoquen. Pero, coño, que teñan un pouco de coherencia. E que non pode ser pedir as eleccións nun lado e non querelas facer noutro, non? E quero rematar dicindo, aí é un home que ten imputados e procesados os dous mans dereitas del ata fai uns meses. Os dous mans dereitas. Non é o quinto, non, o que despachaba primeiro con un, despois con outro. Un xa procesado, que é Ábalos, outro no cárcel. Iso non é democracia normal, non tería. A continuación, ten imputada a muller por 5 delitos. E ten no banquillo xa procesado ao seu irmán. Procesado por unha cuestión, entre outras razóns, porque decía que pagaba, que cotizaba, pagaba en Portugal, vivía na Moncloa, tiña o coche, a furgoneta 2 anos aparcada na Moncloa e cobraba de un organismo público. Son situacións de verdade. Poñamos todo eso no outro bando. É que eso, entonces, que está a pasar? A mí pareceme que o señor Sánchez debería, de verdade, convocar as eleccións. Darlle unha oportunidade á sociedade, á cidadanía, porque este catálogo que acabo de facer non é unha sociedade normal, non é unha democracia normal. Non é unha democracia normal unha que non consigue debatir os orzamentos. Que partida ten o orzamento do Estado para unha cuestión como é a transformación digital que hai en toda Europa, en todo o mundo, ca inteligencia artificial? Propoñer que partidas hai de verdade para atender a inmigración?
como se aborda o déficit da Seguridade Social cas pensións que supera xa os 500.000 millóns de euros? Como non se debate os orzamentos nunha democracia? Sí, ou cousas tan importantes como defensa, non? Bueno, por suposto, que non se compromete a defensa porque non ten orzamentos. Claro. Senón, xa che digo eu que tal e como é, será o que lle guste en realidad que Putin lle fagase, ou Putin, perdón, Trump lle fagase. Vou volver ao Senado, porque máis alo das gafas, das lentes, si houbo unha pequena falsedade por parte do presidente do goberno. Dixo que coñecía a Koldo García dun xeito anecdótico, que a súa relación foi anecdótica, pero o certo é que o día seguinte foron moitos os medios de comunicación que comezaron a sacar fotografías instantáneas de un montón de anos atrás. E houbo un titular, este sí, escoiten. Que en alguna ocasión he podido liquidar gastos siempre contra factura, que es lo que se ha dicho por parte de otros responsables como secretario general del Partido Socialista. Cartos en metálico non é ilegal, pode ser amoral para un presidente do goberno, non sabemos a cantidade porque tampouco a lembraba, pero creo que foi no teu xornal en El Debate que o xerente do Partido Socialista publicabades que tiña tickets falsos. Sí, publicámoslo nos, que tiñan tickets para justificar entregas e cousas desas. De todos modos, é un breve apunte, xa dixo, isto é moi fácil, hai que ir á declaración da renta, se a teñen declarada non pasa nada, se non o teñen declarado, entonces se é un diñeiro non declarado, pode haber un delito, depende da cantidade. Claro. Iván. Sí, efectivamente, eso declárase. Sí, el evitou concretar cifras que lle preguntaron, pero máis de 1.000 euros? Non, algo anecdótico. Bueno, como secretario xeral, estánlle preguntando moitos anos estánselle preguntando tamén por campañas electorais, etc. Bueno, nas que soe haber gastos que se adiantan, etc. Volvemos un pouco de sempre, cando falamos de financiación e de pagos en metálico. Bueno, hasta antes de onte o Senado facía, hai algún ministerio que aínda se fai, empresas, etc. Quizás moitas veces precisamente por isto que di Vieito, moitas veces cando son os reembolsos dos teus adiantos en metálico, porque se non págalo tamén 2 veces o fisco, non? Cando son reembolsos en metálico, pois non se declaran, non? O sea, declaranse os que son por vía transferencia bancaria. Tamén é un pouco injusto pagar 2 veces. Dito isto, bueno, eu creo que aquí na cuestión da financiación está judicializado tamén, non? Ahora baixou a audiencia. Si, o xuíz Leopoldo Puente do Tribunal Supremo pediu á audiencia que se encargue de abrir unha investigación sobre os pagos en metálico do Partido Socialista. Bueno, que eso pese, non? Se investiga ou non. Enténdese se o Supremo pide, a audiencia investigará, non? Habitualmente, sí. Pero bueno, aquí tamén me fai un pouco gracia eso, cando se fala un pouco de financiación ou ao mesmo tempo blanqueo, non? Como se fosen cousas sinónimas. Quero decir, se estás blanqueando non estás financiando, quero decir, un pouco contradictorio todo. Co cal, bueno, pois tamén que tamén este tema da comunicación de bomba de racimo, que decíamos que, bueno, que sí que estamos un pouco atosigados de tanta información, pero a veces tamén é provocada, non? Bomba de racimo, para ver, bueno, se algo cae facer un pouco de ruido. Pero, bueno, mentras os gastos, eso, lóxicamente, estén justificados con ticket, lóxicamente, aquí poderás intentar rascar, pero entón é porque tampouco hai moito onde buscar. É certo, eu creo que opinaremos todos o mesmo, que o tema da financiación dos partidos habría que darlle unha volta. Seguro. Dicía o Vieito pasada semana, precisamente, neste platón. Hai que facer unha lei con claridade, que non haya límites. De control de verdad. Sí, pero que non hai... É que quen queira darlle un donativo, que o dé, que non pasa nada, pero que aquí resulta que os donativos non poden superar os 10.000 euros. É unha hipocresía, porque despois sábese que se dan cantidades moi importantes. Eu creo que había que facer tanto unha lei, eu dixeno a semana pasada, tanto unha lei de financiación como unha lei de, podemos chamar de lobbies, que evitaría moitos destes casos de suposta corrupción, é dicir, que alguén se poida interesar, oiga, mire vostede, eu teño interés no Porto de Valencia, hai unha obra aí e tal, entonces faxe un contrato, queda registrado, e hai un registro no Congreso dos Diputados, vamos, estou falando dos Estados Unidos, non? Entonces, Pilar Falcón,
está moi interesada en conquerir, non sei, que o Camiño de Santiago sexa declarado tal, e vaille pagar tanto diñeiro a este señor e tal, e ponse a data que empeza. En Bruselas mismo. Sí, pero eu creo que iso en España había que abordar eso e a financiación dos partidos, porque nos evitaría moitísimos dos problemas que estamos a vivir agora. Paula. Sí, estou de acordo, dende logo. Bueno, é certo que moitas empresas pagan así, moita xente di que non é algo tan anormal. É certo que cando o presidente fala desa cantidade menor a 1.000 euros tamén se está a referir a unha época anterior a que el fora presidente do goberno, pero aquí, agora, o importante é eso, se os gastos están xustificados, están declarados ou non. Todo o demais, polo de agora, son especulacións, porque o que fixo Puente de decidir que sexa a Audiencia Nacional a que investigue, deixa todo no aire e serve para seguir alimentando a especulación. Estaban moi preocupados, bastante indignados tamén no PSOE con este asunto, porque dicían que se algo se podía concluir das testemunhas e información recabada era que en todo caso Ábalos a quen defraudou foi o PSOE, o pasar como gastos determinadas cuestións que non viñan ao caso. Pero o xuiz toma esta determinación despois de tomar declaración a dúas persoas que traballaban no Partido Socialista e que non lles convenceu coas súas explicacións, non? Sí, el fala de incógnitas sobre o sistema de reembolsos. Bueno, pois haberá que ver como prosiguen as investigacións, pero polo de agora, unha instrucción que non lles estaba aparecendo no PSOE, igual que critican a Peinado, que puideron criticar a outros xuíces, no caso de Puente non estaban disconformes, pois neste caso sí que amosaron o seu malestar en la que din que eles van facilitar todas as investigacións. Bueno, veremos se estamos ante unha peza separada de financiamento irregular por parte do Partido Socialista. Despois dun ano contra as cordas dimite Carlos Mazón, o presidente da Generalitat, faino o mesmo día que comeza o xuizo contra o fiscal xeral do Estado, faino o mesmo día que declara a xornalista coa que comeu o día da Dina. Iván. Sí, a verdade que a mí estes últimos días de lío, non, entre que se os presidentes provinciais do PP querían un sucesor, que si Génova outro, que ao final tiramos polo camiño do medio, o que diga Vox, non? Porque ao final tanto Mazón como Feijóo estánlle pedindo por favor a Vox que os deixe seguir gobernando. Eu, a verdad, non lle rendo a ganancia seguir gobernando, sobre todo pedíndolle o por favor a Vox, que Vox elixa quen é o sucesor de Mazón, e non quere sacar as urnas. Quero decir, a tendencia é irreversible. Se hai dano electoral, eu creo que non o vai frenar nin Catalá, que a elexida de Génova, nin o señor Pérez Llorca, non? O número 2. Eu creo que, bueno, pues, que poñan un candidato, que abran as urnas, que convoquen eleccións, eu creo que un pouco, que se deixe un pouco de estrategias políticas que eu, igual é que non entendo ben a estrategia que queren facer, pero se alguén gaña desto, pois será a esquerda, a alternativa, e sobre todo dentro do bloque no que compiten directamente Vox, non? Como se ven nas enquisas. Pilar, estás de acordo? Eu estou de acordo en que foi un desastre todo. É dicir, explícome. É dicir, desde o famoso funeral este de Estado, que non é ningún funeral de Estado, é dicir, estás celebrando que se morreron 229 víctimas en Valencia. Hombre, polo menos un Padre Nuestro, creo eu, non? Cando menos, vale? Incluso os que non sean moi creyentes agradeceríano. Foi toda unha posta en escena. E despois, o que se escuita, asesinos, home, eu creo que podemos decir calquer cousa, pero Mazón non asesinou a estes 229 persoas. Iso é unha cousa evidente. É dicir, unha familiar dunha víctima non lle berra asesino. Hai detrás como toda unha maniobra orquestada desa posta en escena, dese funeral, do que veñen todas o resto das cousas. A ver, Mazón xa sabemos que non soupo estar á altura das circunstancias. Eso é evidente. E non porque non cambiara a súa axenda, polo comportamento cas víctimas, pola súa propia postura, que hai antipático. É dicir, eu que estudio os lenguaxes verbais e non verbais e de oratoria e demais, non cae simpático, non ten sorriso, e cando sonrí
soa a mentira, e iso non lle axudou para nada, pero iso, bueno, poderíamos falar de outros personaxes, pero efectivamente, é dicir, el perdeu todo isto por unha maniobra tamén orquestada claramente política, é dicir, ganou puntos cando o rei se quedou e el o acompañou, e perdeu no Sánchez. Sánchez está limpiando esa imaxe. Empezou todo co funeral de Estado e sigue, pois, agora con toda a posta en escena de como vai a ser esta época transitoria, non transitoria, e sean ou non eleccións, vai haber unha maquinaria de propaganda, de asociacións que están unidas a partidos políticos, non son víctimas e asociacións de víctimas reais. Todo isto está orquestado, é un escenario que nos ven perseguindo desde hai tempo. Chouza, coido que non concordas, non? Bueno, eu concordo en que todo foi un desastre, sobre todo todo o que pasou neste ano e, dende logo, a xestión destes últimos días e a xestión de como el dimitiu. Por unha banda, o día elixido. Ninguén do PP quería que dimitera onte, todos os ollos estaban postos no fiscal xeral e no xuizo. O discurso de Mazón, facéndose a víctima, que foi indecente. Bueno, a altura da súa actuación... E cargando contra Feijóo tamén. De todo o ano, efectivamente. Despois, Feijóo queda fatal porque se soubo que non lle pediu que dimitira. En un ano non lle pediu que dimitira, e o que quería era que pasara todo o asunto do funeral, o aniversario, e despois propoñerlle, ou que ele anunciara máis ben que non ia ser o candidato, pero que seguise no cargo. Algo que parece insostible. E despois, a fórmula elixida é deixar en mans de Vox a convocatoria electoral ou o próximo presidente, o cal non podo entender, porque se algo amosan as enquisas é que Vox está a crecer, e seguirá crecendo probablemente, e se non cortas xa iso, pro PP non entendo cal é a ganancia, a verdade de todo isto. E logo, a mí me preocupa unha cousa, esa baixa de médica de Mazón que ten por obxectivo, non ir á comparecencia do Congreso a dar explicacións? Bueno, pareceríame unha última maniobra a altura do que fixo todo este ano. Cal é a túa opinión, Bieito, sobre Carlos Mazón e sobre estes últimos movimentos do partido? Vamos, non vou a defender a Mazón especialmente, pero sí creo que Mazón é unha vítima máis do gran desastre que houve. Vou non explicar. A EMET, que depende de Teresa Rivera, que non apareceu, que está fuxida, non voltemos a saber nada de Teresa Rivera, gran responsable de todo o que pasou. Fuxida non, é comisaria. Sí, fuxida, non voltou por Valencia, non pisou Valencia nunca máis, foise a cobrar 34.000 euros, que o seipan os que nos escoitan, 34.000 euros ao mes. A EMET non deu as alertas oportunas nin no tempo, nin na importancia. 700 litros por metro cuadrado durante 6 horas é 10 veces o caudal do Ebro. Iso non o iba a parar naide, pero que a EMET ou non soupo ou non o dixo a tempo. A Confederación Hidrográfica do Júcar tampouco actuou a tempo. A alerta nacional que tiña que dar o ministro Marlasca, porque o día así a lei en dous artigos, o 52 e o 53, porque afectaba, porque houve 7 mortos en Castilla-La Mancha, tamén se inundou Murcia, e, lóxicamente, a Comunidade Valenciana. É dicir, que eran 3 autonomías e a lei di que cando son 3 autonomías ten que intervir o Goberno Central. Pero vou máis lonxe, é que os galegos vivimos o Prestige. E no Prestige chegou o Goberno Central, os dous eran do mesmo partido, e dixo a Xunta de Galicia, aquí fora vosotros que a emerxencia nacional negociámola nós. Tanto o ministro da Agricultura e Pesca, que era Arias Cañete, como de todos. Ali apareceu Martín Villa. Eso sábese moi ben en Galicia como se xestionan ou mal ou ben, pero como ten que ser o Goberno Central o que ten que tomar as medidas. A UME, a Unidade Militar de Emerxencia, que acudiu a Marruecos en 24 horas un ano antes, tardou 3 días en empezar a actuar. 3 días. Sigo. Doña Teresa Rivera, responsable de que non se fixera ninguna sola obra no Barranco do Pollo, que foi a clave, ninguna sola obra polas súas políticas ambientalistas, non compareceu nunca deu unha explicación, estuvo fuxida e aló se foi ao seu examen a Bruselas. O presidente do goberno estaba na India, non tivo nin o detalle de suspender, de dicir, oiga, hai 200 mortos, voume para España. Non tivo nin ese detalle. Ao contrario, o 30, o día seguinte, suspéndense as actividades no Parlamento, no Congreso dos Diputados, e entonces
apróbase o asalto, o control de Radio Televisión Española. E remato xa. Sí, porque estamos con 30 segundos. Vale, e remato xa. O do funeral foi unha encerrona. O presidente de calquera autonomía é o representante do Estado na autonomía. Non se lle pode poñer na sexta fila, e, sin embargo, a delegada do goberno, famosa por sus falsificación de títulos, si estaba nunha posición na que non lle podían berrar. Quedamos con iso, con todas as opinións de todos os nosos convidados. Iván, Paula, moitísimas grazas por estar hoxe aquí. Pilar, Vieito, moitísimas grazas. E moitísimas grazas a todos vostedes. Xa saben que isto é Conexión Galicia. Son María Chede, vémonos todos os martes.